Bueno, aquí nel vídeo en Labiegos, outros arraianos, vemos perfectamente que as fronteiras artificiales que se marcan nos mapas non ten ningún sentido, ¿no? E que lo que era un río que era nesa unión, o lazo de unión entre esta zona máis oriental de Galicia e a zona máis occidental de Asturias, por culpa da especulación das grandes empresas, como poden ser, neste caso, Hidroeléctrica del Cantábrico e Electra de Viesgo, acaban convertíndose en fronteiras de verdad. Bueno, a este respecto tamén podemos ver como zonas antes moi habitadas, como eran el concello Negueira, a zona de Ibias e este concello de Navia de Suarna, quedaron completamente aisladas por el embalse, ¿no? Pueblos enteros quedaron abandonados, moitos tapados, enterrados entre as aguas, e os que quedaron fora, sobre todo na margen derecha del río, completamente abandonados, aunque ahora, bueno, parece ser que a nova moda de ocupar zonas agrestes e zonas vírgenes por moita xente da ciudad está motivando el que se volvan a recuperar estos pueblos. Cando queira. Este preciosísimo viaxe ao redor do río Navia, e digo redor porque é toda a cunca do río Navia que se ve aquí, reflexa como poucas veces a preocupación por un entorno, por unha natureza privilexiada e por unha ansia inesquecible de que as cousas se manteñan dentro do posible como son, como de acordo con esa natureza pode chegar o progreso, pero non somente eso, pode chegar un desenrolo moito maior desta zona se temos en conta que o río Navia é un eixo de vida, como así se ve moi ben, despois veremos nas imaxes clarísimamente, moito mellor que nas miñas verbas. Estas imaxes do río Navia indudablemente fan honor ao nome deste río, que é o nome da deusa Navia, un nome, como explico tamén nas imaxes, un nome de diosa xa prerromana, de diosa con nome que ven de algún idioma precéltico. Navia de Suarna estivo sempre amenazada moito tempo por moitas cousas, por embalses, por falta de desenrolo. Este é o momento de planificar, tendo como eixo a este río Navia que tanto nos importa a todos, que tanto importa ás persoas e que tanto importa á terra.
e a xente, pues, non vai a hacer, depois vai a llevarse realmente. Pero se toca aburrido. Damas e cabaleiros e mocidade deste país, deste moi velido país, como xa o coñecen, pero tamén o verán así moi ben reflexado neste vídeo, nestas imaxes que o vídeo grabou con tanto cariño. E vostedes que fago aquí? Eu me chamo Xerardo Pardo de Vera, son un modesto investigador e escritor, e cando o vídeo me pediu que eu colaborara moi modestamente no que eu puidera no desenrolo destas imaxes, aceptei, e aceptei sin sacrificio ningún, posto que se trataba do río Navia, un río dos poucos do mundo que leva un nome dunha diosa, precisamente da deusa das augas, que xa era antes dos romanos a deusa Nave, que era a fecundadora da terra a que creaba a riqueza, como efectivamente é así. E ademais o fixen, a parte da amizade, o fixen porque eu, a parte de vir, moitas veces, aquí pasei un ano da miña nenez que non esquezo nunca. Quedoume grabado cando eu tiña 4 ou 5 anos e vin pasar uns días á casa dun tío meu que tiña un café, creo que daquela se chamaba Café España, que estaba na praza, que se chamaba Francisco Barrero, que estaba casado con a irmá de miña nai, que a tía Lola. Por ese motivo eu cheguei e non me daba ido, e aquí quedei un ano. Aquí fixen unha navalliña que me regalaba Nicasio González. Aquí fixen as miñas primeiras barquiñas cun carocho, unha corteza dun árbore, e as botaba polo regato que hoxe pasa, regato ben grande, que pasa por baixo do edificio do novo concello. Un día unha desas barquiñas escapouse e me foi parar ao río, eu quise collela e caí ao río. E ali estuve, por cerca dunha hora, agarrado aos fentos, tratando de volver a terra firme. O que eu non podía era berrar, porque entonces a miña tía Lola nunca me deixaría volver a sair da casa solo outra vez. Aquí, e é outra razón da miña ledicia de estar esta tarde en Navia, aquí aprendí a andar a cabalo, cousa que despois fixen con bastante frecuencia en outras terras, porque había aquí unha parada de sementales do exército, que tiñan uns cabalos preciosos, e obrigada a aquel que levaba o cabalo blanco, foi o que empezou a enseñarme a subir a unha silla dun cabalo, a manexar as rendas, o que podía manexar un rapaz de 5 anos. Hoxe estuve vinculado, decía don Álvaro Cunqueiro, e entón eu me quedaba hasta as 2 ou as 3 facendo castelos de naipes, ou ben tomándome un boliche, Casio González de Paz Descanse, ou Julio, o irmão, sacábame da mão e dábamos un paseo por todo o povo, hasta que volvía a casa como un pequeno pesón, que pequeno fazer ben un mal faro igual pola noite que polo día. Esta vez que tuvo, por suposto, o gusto, se non hai o que fixo, vostedes verán despois, curarse a súa terra nai, facendo unha das cintas máis belitas, por certo, ninguna feita por unha sola persoa, e ninguna feita collendo as 4 estacións do ano. Hai 2 meses estaba eu moi fronteirizo, a Galaícia chegaba antes a Navia das Tunas, e máis aló. Que toda a península ibérica un non sabería que escoller, desde logo sí que de escoller, decía don Álvaro Cunqueiro e don José María Castro
zona da súa montaña e despois de ali coller os que quer decir, pois por medida. Nós contemos que o Ministerio da República pagaron 50% e cada diputación o 25%. Unha condición que además que nunca podería ser unha autopista de logo, porque iso comería demasiado terreno e destrozaría demasiado e que esta terra creo que exagerou tanto a calidad do material, pero bueno, xa o veredes vosotros, non? Solo darvos as gracias por haber vindo aquí e gracias para os que saliron na cinta e gracias para os que non puderon salir porque era imposible salir todos, non? Espero que quede un pouco reflexada a esencia da historia. Eu subín ao Fallado buscando esta pelota e despois de 31 anos e sabedes como está. Poño que quere decir algo. E mellor me la pinta. Se acaso podedes apagar a luz por aí. Apagar a luz. A ver si busco punto. O lobo ten as feitas moi gordas, sí. Agora, non por eso. Veixe menos. Tres, pasa por aí. Toma, vei! Derecha! Atasque quadra, ele é o que tende a matar, non a comer. Unha vez o chaval estaba, tu deixei nesse caballo o meu dia para ir comer. Xa leva o vídeo para Santiago.